Máis protagonistas, vaya programa, vaya convidados de altura que temos hoxe neste programa. Estamos na Praza de Macías o Namorado, pois con xente que vai, xente que ven. Bueno, pois un día normal en Padrón, eso sí, se non fora porque hoxe comeza e ata o día 27 de abril a festa da Pascua. E os que transiten polo Espolón, polo campo da feira, polas inmediacións do campo de fútbol, bueno, pois xa verán pois esa multitude de actuacións, bueno, pois actividades que xa van comenzar. Depois repasaremos parte da programación coa concelleira de festexos. As mellores orquestras de Galicia están na Pascua de Padrón. A banda Loba, tributo ao Canto Loco, tamén formacións locais, que penso que está moi ben tirar polo local. Acabamos de falar con Mateo, con Nestrovense, produto local, vencellado o mundo artístico, o encargado de elaborar o cartel da Pascua de Padrón. E tamén, dentro deste cartel da Pascua de Padrón, están bandas locais que nacen e que teñen a súa vida en Padrón. Ningún dos membros pode estar aquí, pero unha persoa moi vencellada, moi unida, o seu representante, un amigo da banda Five Star Service. Moi bo día, Eugenio. Moi bo día, hola a todos. Están, claro, todos traballando, o sea, de aquí para allá, estudiando, vamos. Os chavales están para eso. Bueno, que isto de Five Star Service, de que estamos a falar? Estamos falando de 4 chavales que a inquietude musical de contar o que lles pasa e as súas vivencias, basicamente. Fan hard rock en castelán. Hard rock en castelán. Pero son máis gallegos que o licor café. Bueno, cando xurde esta banda? Hai 2 anos que empezaron a ter contactos o cantante e o guitarrista, que son así a dupla, o tándem, desde, pues eso, 2 anos para acá, empezaron a traballar, facer cancións e arrancar. Ben. Un proxecto con... dentro do hard rock, o sea que dentro da Pascua de Padrón, máis alá de todo que acabo de dicir, tamén hai hard rock, entre outras moitas historias. Eles terran o círculo, temos espectro de aquí musical en Padrón de folclore, banda de música, xente urbana, verbena. Eles terran o círculo co rock. Desde os 90 non había así unha representación. Que me estabas dicindo agora mesmo, Eugenio, que se está vivindo en Padrón, concretamente, que é onde estamos hoxe, como unha especie de nova explosión, ¿no? De segunda onda que xa acontecera nos 90. Finales dos 90, sí, había bandas aquí como Damier, Bloody Sunrays, Ébola, un saludo aos ebolianos. Sí, había, temos tocado aquí, nos fixamos o noso primeiro concerto, fixámoslo aquí nesta plaza tamén, co apoio do Concello daquela. Hai un resurdir, entón, hai ganas de xuntarse, de facer música en todos os estilos. Facer unha chamada a que creo que falta sitio para que a xente poida ensayar. Porque, por exemplo, Five Star Service ensayan en Santiago. Porque aquí non hai sitio. O sea, non hai locais municipais que se podan acondicionar bueno, supoño que a ver os hailos e hai que facer a chamada. Daqui fago a chamada. Pois xa está. Que igual non se fixo tampouco. Bueno, pero está ben ese... Sí, vamos, que bandas hai, movimento hai, pero non teñen quizáis espazos para... Claro, tens que desplazarte a Santiago, eso... Sí. Non é sempre... Perxudica, vamos, máis que favorecer. Non axuda. Non axuda. Bueno, Five Star, cando actúan Five Star Service? En que formato? Eles solos dentro dun festi? Porque a Festa Pascua ten de todo aí, non? Eles, eu creo que é o viernes máis roqueiro que se recorda aquí na Bisbarra, porque está, pues, o que decías, o tributo a Dani Martín, non, Dani Martín non, home. El Canto Loco. Sí, que ven sendo máis ou menos. Bueno, pois tamén está para cerrar o broche América, que é unha verbeneira roqueira, basicamente. Bueno, Eugenio, ti estás moi metido tamén en moitos frentes musicais, estiveches, a nivel persoal agora en que... Pois ahora mesmo estou así máis... Apartado? Máis apartado. Bueno. Non na explosión esta, pero sí, tocando aí cunha banda de Santiago. Con Roberto Sobrado. Mira. Un saludo, Roberto. Con Roberto Sobrado. Madre mía, pues si estamos todos aí, qué bueno, qué bueno. Pois nada, a música local, a banda local, Five Star Service, un par de anos que se xuntaron facendo hard rock en castelán, que van formar parte da programación da Pascua de Padrón. Que che parece, Eugenio? Así, botaches unha ollada a programación deste ano, botase de algo dentro da Pascua, pensas que pode estar un pouco con todos os públicos? É bastante completo, creo que sí, satisface, desde o meu punto de vista, creo que satisface. Seguramente igual algo faltará, pero
tampouco non son moitos días. Hai moita xente que dende Santiago de Compostela vemos con certa envexa a programación de Padrón, Bueno, Santiago non se queda corto con gravar. Bueno, pero aí vos lo digo, non o digo eu, senón os comentarios da xente que sí. cando se deu a coñecer a programación, ben é certo que son 2 semanas longas e dá tempo para todo. O tempo que? Mirades os padroneses o tempo, se chove ou non chove ou... Hai que contar un poquinho de agua sempre. É que senón non é Pascua, é Padrón. O rollo é cando cae, pero bueno. Bueno, o sea, que boa saúde, as bandas e demais, ese chamamento que aproveitou aquí para buscar uns locais, acondicionados, que a xente poda ensaiar e non teña que desplazarse a Santiago ou a outros concellos da nosa... Tamén Santiago, que tuvo as salas, un saludo a eles, están aí. Pois tamén. Sí, que non que está moi lonxe, pero bueno. Penso que non vai caer en oído, sí. É o comercio local. É verdade, hai que potencialo. Pois segunda onda, de explosión cultural en Padrón, que eso nos alegra moito porque o mundo da música en todos os estilos, ¿no? Sí, hai bandas de todos os estilos, sí, falamos de hard rock, pero hai... Hard rock son eles, digamos, pero tamén hai o... Música urbana, ¿no? Que decías tamén. O son do Sar, chavalada tamén aí cantando e falando as súas cousas. Con micrófono e pouco máis, poesía de calle, non? Pois que interesante. Máis protagonistas, Eugenio Mota, graciñas por vir. Saúdos a Five Star Service, estaremos pendentes desa actuación e que o gallá, hai xa uns locais para poder actuar e que aínda xurdan máis proxectos artísticos que penso que sempre é positivo para calquera pobo, para calquera cidade. En todos os ámbitos. Sen dúbida. A cultura. A cultura e ocio. Por certo, hai festis locais de bandas locais aquí, existiron? Había, daquela época, había o que chamaban a Festa da Xuventud. Sí, que era un pouco... Que era... incentivaba, e de feito temos tocado... Perdeuse? Non se fai, non sei se se perdeu, a idea estaba aí, pero hai tempo que non se fai. Eugenio, tócame eso. Tócame eso, Eugenio, que penso que pode ser un bo artífice de encender a chispa da Festa da Xuventude. Ala, lle deixo deberes a Eugenio. Graciñas, Eugenio. Unha aperta enorme. Un saludo. Graciñas. Nada, seguimos adiante con este programa especial, aínda quedan moitísimos máis. E máis, penso que se seguides no Facebook, a seguinte entrevista que vos atopedes é de ciclismo.